Existe unha lingua das mulleres? Vendo viñetas como esta, semella que para os homes está moi claro que sí. Bueno, máis ben o que está moi claro é que para eles non hai que nos entenda. Pero a lingua das mulleres tamén é un dos vellos temas de investigación en sociolingüística, unha rama da lingüística que se centra en analizar como se usan e se perciben as linguas nas sociedades e culturas. Queredes saber como comezou o estudo da lingua das mulleres dentro da sociolingüística? Pois diso trata este pequeno vídeo. A primeira descrición dunha lingua das mulleres xurdiu nos anos 70 do século pasado e débese á lingüista estadounidense Robin Lakoff. Baseándose nas súas observacións, Lakoff caracterizou este estilo de fala, a lingua das mulleres, por rasgos como os seguintes: uso dun vocabulario trivial marcado por numerosos termos para distinguir as cores, certos adxectivos femininos como lindo, mono, adorable, e expresións eufemísticas como que horror no canto das palabrotas. Pero, sen dúbida, o rasgo que máis chamou a atención e deu pé a numerosas investigacións foi a falta de asertividade das mulleres, debido a que empregarían, supostamente con frecuencia, as chamadas preguntas coletilla ao facer afirmacións. Por exemplo, en "pasácheste un pouco co sal, non?". Este estilo de fala pouco asertivo perxudica a imaxe das mulleres en xeral e no mundo laboral en particular, segundo Lakoff, sobre todo se pretenden asumir papéis de executivas. Lakoff insistiu moito na idea de que as mulleres son educadas desde nenas para expresarse deste xeito. O seu traballo recibiu moitas críticas no seu momento, pero décadas despois foi eloxiado por ter impulsado tanto o estudo e o debate sobre as diferencias de xénero no uso da lingua. E vos que pensades? As preguntas coletilla, por exemplo, indican sempre inseguridade, non?